Hola, boas tardes. Estamos na Horta de Consuelo, aunque na Horta de Consuelo aquí non é. Estamos ao pé, pero isto trátase de animales. Xa vedes a cantidade de bichiños que hai por aí pequeniños. Son ovellas de varias razas. E ver, hai 11 periquiños. Mirade como maman. Están aí todos contentos. Hoxe que fai sol, estes días tamén estuveron, mas non facía sol, pero teñen que salir porque na cuadra non o pasan ben. Aí hai un que non volo poido enseñar, que tiña unha patiña rota e tuvemos xa que enllesar. Poñíamos unhas tabliñas e un pañiño, amarrámoslle. Agora xa anda, xa pon os 4 pés no chan. Logo xa vemos de sacar a venda. Espero que vos gusten, porque xa vedes que hai unha pila delas e todas fermosas. Agora están todas xuntas, pero van andando porque se asustan a ver isto que nunca tal viron. Bueno, pois vou vos deixar estas que logo hei vos de facer outro de outros. Aquí tedes os outros bichiños. Son Consuelo de novo. E aquí, non sei se se verá moi ben, pero teño os cabritiños. Hai 3 cabras e 2 cabritos pequeniños. Vedes como non se parecen nada aos irmãos. Son fillos do mesmo pai e un é blanquinho e outro é marrón. Pero son chulísimos. Eu paso o día mirando para eles. Encantan os animales. Pero, claro, tamén dan o seu traballo, non? Bueno, xa vos deixo. Agora vai Olivia cuidalos. Mirad como se acerca con cuidado para non se asustar. É unha perra moi buena, aunque hai, como é moi nova, é inquieta. Entón, a veces hai que riñirlle e a mí non me quere moi ben, porque lle riño. Dígolle que este aquí até non está. Entón, poñeme fea, máis do que son. E non lle gusta nada. Ala, hasta outro día, xa vos enseño todo o que hai por aquí. Vedes para aí? Teño que moxir unha porque está vertendo o leite. Entón, é a hora de metelas, e ao metela na corte vou na moxer. Ala, abur, hasta outro día.